creo que esa puerta de entrada que echaban tanto en falta las empresas para dedicarse, para llegar a un punto único de información, es lo que estamos consiguiendo con la Oficina Económica, y creo que estamos salvando esas dificultades que tenían las empresas de relacionarse con la administración. Nós somos unha empresa pequena que non ten unha estrutura de moitas persoas en temas de xestión administrativa, e moitas veces aí perdémonos ou simplemente non nos alcanza para ter conocimento de axudas, de trámites que deberíamos de facer, satisfeitos pola profesionalidade da xente que che atende, que che responde, e que a veces non é só responderche, a veces é tamén o que fan en canto a encamiñarche hacia donde necesitas ir. No solo estamos informando, sino que estamos escuchando y acompañando, y yo creo que eso es lo que nos está dando un plus y lo que nos está diferenciando. Mantemos reuniones con bastante frecuencia, donde intentamos dar soporte ás necesidades que se van presentando no día a día en a evolución da empresa, desde retos son máis tecnolóxicos, algo mellor máis relacionados co prototipado, con industrialización, até a todos aqueles aspectos máis económicos ou máis financeiros que ao final son un pouco o día a día da empresa. Que están pendientes de ti e das necesidades que lles trasladas. Temos unha relación moi fluida e o trato é magnífico. A verdade é que estamos moi satisfeitos.